Xa está aquí a versión pontevedresa do Street View, unha ferramenta topográfica da que xa dispón o Concello e que supón un avance moi importante de cara á axilización de trámites administrativos e urbanísticos. Esta ferramenta vai a permitir, por unha banda, mellorar a xestión dos activos municipais, é dicir, imos poder inventariar todo o mobiliario urbano da cidade, ver en que condicións, onde hai que repor. Outra cuestión que tamén entendemos que é básica, podemos realizar inspeccións en calquera rincón da cidade sin necesidade do traballo de campo de desplazarse aí, medir con calquera ferramenta, vale? Co cal é un aforro tanto en custes económicos, pero máis importante para nós é aforrar nos recursos, no tema temporal, non? O traballo foi realizado pola empresa Geograma, que percorreu case 700 km viais e adquiriu máis de 170.000 imaxes en 360 grados e máis de 4.000 millóns de puntos en 3D. Digamos que é moi similar á tecnoloxía que utiliza Google con Street View, pero personalizado para o Concello de Pontevedra e cunha precisión moitísimo máis certeira para permitir medicións en tempo real. O Concello dispón de 5 licencias deste programa. Sen embargo, o obxectivo é que se converta nunha ferramenta útil no traballo diario de todos os veciños e técnicos de Pontevedra. O Departamento de Urbanismo do Concello de Pontevedra sigue mellorando na atención aos expedientes administrativos e entendemos que esta ferramenta vai nos axudar non só a nós, senón cando sexamos capaces de convertila nunha ferramenta para todos aqueles técnicos e técnicas que a nivel privado queiran utilizala, pois seguro que entre todos e entre todas pois somos máis áxiles, máis eficaces e máis eficientes. Con este móvil mapping, a partir de agora os técnicos municipais poderán consultar dende a súa oficina calquera terreo do Concello e facelo, ademais, cunha ferramenta precisa e certeira.